Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola. Bos días, clementinos e clementinas. Benvidas á quinta e derradeira edición do noso concurso Descubrindo Caldas, na vosa emisora favorita, en Radio Clementina. Como xa é o quinto programa, seguro que xa sabedes como cubrir a folla de respostas, porque xa levades 5 edicións do voso concurso favorito. Pero por se aínda tedes dúbidas, imos lembrar rapidamente como facelo. Tedes que rodear a letra da resposta correcta con boli non borrable ou con rotulador. E como sempre, se acertastes as 3 preguntas de hoxe, entraredes no sorteo que se vai celebrar a vindeira semana. Entón, se xa estades preparados e preparadas, Brais, adiante coa primeira pregunta de hoxe. A pregunta número 13. Que raíña gobernou Galiza no século XII? A. Isabel de Castela. B. Dona Urraca. C. Duquesa de Alba. Repetimos por se houbo algún despistado ou despistada. Que raíña gobernou Galiza no século XII? A. Isabel de Castela. B. Dona Urraca. C. Duquesa de Alba. Imos comprobar se acertastes. Brais, logo, cal é a resposta correcta? A resposta correcta á pregunta número 13 é a B. Dona Urraca. Dona Urraca de León reinou Galiza no século XII. Por ser muller, os seus inimigos trataron de destronala en moitas ocasións, pero sen éxito. A historia puxolle o alcume de a Temeraria, polo seu gran valor. No século XII, fixo construir unha torre defensiva preto do río Bermaña, onde naceu o seu fillo, o rei Alfonso VII. Era moi doada, non si? Seguro que acertastes a primeira pregunta de hoxe. Pois imos seguir descubrindo Caldas, dando paso á segunda pregunta. Cando queiras, Leire. Que atopamos no centro de Caldas, na marxe do río Umia? A. Un parque eólico. B. Un xardín botánico. Ou C. Un parque de atraccións. Repetimos para quen non o colleu a primeira. Que atopamos no centro de Caldas, na marxe do río Umia? A. Un parque eólico. B. Un xardín botánico. Ou C. Un parque de atraccións. Houbo sorte coa pregunta número 14? Dinos, Leire, cal era a resposta correcta? A resposta correcta á pregunta número 14 é a B. Un xardín botánico. Na Carballeira de Caldas de Reis atopamos o Xardín Botánico, declarado ben de interese cultural.
É orixinario do século XIX e alberga especies dos 5 continentes, entre as que destacan as camelias e carballos centenarios. Xa podedes visitar o Xardín Botánico completamente renovado a partir de mañá, pois hoxe tivo lugar a inauguración oficial. Isto está xa a rematar. Poñede moita atención á derradeira pregunta do noso concurso. Adiante coa pregunta número 15. Paula. Cal é o nome da fervenza que hai en Caldas? A. Fervenza do Ézaro. B. Fervenza de Segade. C. Fervenza de Casariños. A ver, escoitade atentamente a pregunta. Cal é o nome da fervenza que hai en Caldas? A. Fervenza do Ézaro. B. Fervenza de Segade. C. Fervenza de Casariños. Que nervios! Imos entón comprobar se a vosa folla de respostas entra no sorteo. Sácanos de dúbidas, Paula, que non podemos coa intriga. A resposta correcta da pregunta número 15 é a B, a fervenza de Segade. Chamas así polo lugar onde se atopa. É unha paisaxe natural de gran beleza, por onde discorre o río Umia e a ruta da auga. Ao pé desta fervenza atopas a Fábrica da Luz. Esperamos que o pasades tan ben como a nós e que teñades respondido correctamente ás 3 preguntas do programa de hoxe. Grazas a todos e a todas por participar nas 5 edicións do noso concurso. Agardamos que teñades aprendido moitas curiosidades sobre a vosa vila. Esperamos vos no vindeiro programa, no que desvelaremos os nomes das gañadoras ou gañadores do voso concurso favorito, Descubrindo Caldas, aquí, en Radio Clementina, a túa radio na túa escola. Na túa escola.